Bueno, hola, son Eira. Hoxe vou vos falar sobre como me convertín nun motor da lingua. Para comezar polo principio, teño que comezar falando de cal é a miña lingua nai e un pouco xa adiantaron as regueifeiras, pero bueno, eu ca lingua que me criei foi co galego. Foi a lingua que me falaron os meus pais, a primeira lingua que falei eu, etc. No? Ademais, o ambiente que vivín eu cando era pequena estaba cas miñas amigas e esas amigas eran as fillas dos amigos dos meus pais e todas falaban en galego. Entón, de pequena, sempre estiven así nun ambiente moi galego falante. Ademais, bueno, estaba neste ambiente e estaba así un pouco illada. E foi cando notei cambio, cando entrei no colexio, porque aí xa me din conta de que casi ninguén falaba a lingua que eu falaba. De feito, vamos, é que casi ninguén, e todos falaban outra lingua. O principio chocaballes moito. E bueno, estas preguntas que fan os nenos de por que falas galego, que lingua é esa, non sei que. Pero bueno, a verdade é que aí non fixe moito cambio. E simplemente cada un seguiu falando a súa lingua, pois, ata que acabou o colexio. Despois chegou o cambio do instituto, que este así gran cambio e todo iso. Entón eu tivera unha conversa con estas amigas miñas, desto de, ai, teño que ir ao instituto, non sei que, tal, o cambio. E entón elas dixérame, así preguntáranme, e ti que lingua falas no colexio? E eu dixera, pois galego. E xo, ah, bueno, aínda falas galego. É que cando vayas ao instituto é imposible manterse no galego, vas estar falando en castelán, non sei que. E claro, a min chocárame moitísimo, porque era como, estásme dicindo que non vou ser capaz de falar a lingua que levo falando toda a vida. Entón, eso aínda me deu como máis forza para decir, vamos, como que me chamo a ira que vou chegar ao instituto e non vou dicir ninguna palabra en castelán. Entón, bueno, cheguei ao instituto, que ademais era un instituto bastante céntrico, e iso significa que se pouca xente xa fala galego da miña idade, nun instituto céntrico é prácticamente imposible atoparte alguén no teu curso que fale galego. De feito, era a única no meu curso que falaba galego. E, bueno, sobre todo, ao principio, costa bastante manterse porque todo o mundo teu redor te está falando castelán todo o rato e entón, pois, é complicado, pero unha vez que lle colles así como o truquillo, pois, xa te acostumas, non? Ademais, bueno, primeiro, sobre todo, a túa lingua está plagada de castelanismos, non pos ningún pronome o dereito e é todo un caos, e menos mal que, pois, na miña casa, pois, sempre me iban corrixindo porque senón falaría un desastre, pero bueno, é bastante normal porque ao final estás todo o rato en contacto cunha lingua que é diferente a túa e que está todo tan, o sea, todo o rato cambiando, non? E bueno, nunha destas momentos así como de desesperación, de non hai ninguén que fale galego, non sei que, pois eu estaba falando ca miña nai, e ela díxome que era moi importante que aínda así que eu me mantera porque era un motor da lingua. Claro, ante isto, eu me quedara así un pouco como que iso, non? E entón, ela díxome que iba a conseguir que outras persoas comezasen a falar galego se eu me mantiña. Eu isto, ao principio, considerei no prácticamente imposible porque vendo a situación que había na miña clase, pero a verdade é que me equivocaba, porque desa clase que no principio ninguén falaba en castelán, pouco a pouco vin que había xente que estaba cambiando. De feito, primeiro comezaba a cambiar conmigo, así como para que me sentira máis cómoda. Despois, esas mesmas persoas que cambiaban conmigo empezaron a falar galego entre elas. Despois tamén hasta había persoas que, ao mellor, falaban en galego sempre fora do instituto, menos no instituto, e comezaron a tomalo como a lingua habitual. Ou hasta tiña unha así amiga miña que non falaba galego nunca, nin con seus pais, nin nada, e pouco a pouco, pois, grazas a min, pois, foi como empezando a falar, tal, claramente, ao principio, falaba mal, que isto é algo que lle tira para atrás a moita xente ao comenzar a falar unha lingua, pero que é unha tontería, porque non temos un chip que no momento en que decidamos cambiar sin falar en galego, o sea, sin falar en galego en toda a vida, empecemos a falar galego así, de repente, xenial. Eso claramente é mentira. E non pasa nada, pasas por un proceso no que non falas moi ben, e ao final acabas falando ben, e xa está. Así que eu, agora así como xa me fun dese instituto e sigue habendo, ainda así, xente nese instituto que sigue falando en galego desas clases nas que vos estivera. Entón, como que fixe unha reflexión e dixen, na situación hipotética de que eu non tivera falado galego, que non tivera dese instituto, esa situación, esas persoas que comenzaron a falar en galego, se irían falando. Eu creo que a maioría non. E entón, eso dame como unha esperanza por hai que manterse, hai que seguir falando, porque sí que se fai cambio. Eu comecei como un motor
no que empezou a xirar unha roda e todo mundo, e pouco a pouco a xente se foi unindo, esas persoas fan xirar as súas propias rodas e pouco a pouco pois se foi creando unha situación no que había máis persoas que falaran galego. Bueno, o máis importante para manter viva unha lingua claramente é falala, pero despois tamén podes facer pequenas accións así para intentar que se iguale un pouco a situación. Por exemplo, eu vexo bastante importante todo o que é as redes sociais. Nas redes sociais a presenza do galego e ainda menos coas novas tecnoloxías por todos os prexuizos que hai. De feito, bueno, estou chamada aquí porque teño unha canle de YouTube que se chama Nubes Baixo Ti e na que falo enteiramente en galego. Eu cando creí esta canle, en ningún momento se me pasou pola cabeza facela en castelán. Eu creo que despois do que habéis escoitado, pois é normal, non? Que se me ocurrira facela en galego, porque é a lingua que falo. Pero sí que é verdade que, sobre todo ao principio, había amigas miñas que me decían así como pero por que non a fas en castelán, que che vai ver máis xente, non sei que. Pero para mí, primeiro, iba a crearle en galego por a lingua que falaba e despois tamén o vin como unha oportunidade de comezar a crear un pouco de movimento en YouTube en galego, porque eu entraba en YouTube e non vía vídeos en galego para nada e parece unha pena porque é unha das redes sociais que máis utilizamos. Tanto, como digo, YouTube, podo falar de Instagram, de cando vas subir un post, pois en vez de poñer a descripción en castelán, pon en galego. Ou tamén, en xeral, na importancia de elexir o galego antes do castelán en ámbitos moi fáciles, como cando entra o profesor a clase, moitas veces dice, en que queredes que vos fale, en galego ou en castelán? Pois neses momentos dices que levantar a man e dicir, en galego. Ou, por exemplo, cando un profesor che dá un exame e di, podes facelo en galego ou en castelán? Pois nesos son os momentos no que é moi importante que tú, inda que che coste máis, o fagas en galego. Bueno, xa imos rematando e quería facer así como unha conclusión, pois eso, de que cada persoa é super importante porque cada persoa que fale en galego pode provocar un cambio enorme inda que non o crea. Entón, bueno, desde aquí mandovos como unha esperanza ou como unha mensaxe de que intentedes mantervos en galego porque vos podedes transformar todos en motores da lingua e pouco a pouco podemos facer que a xuventude empece a falar en galego, que vexamos xente da nosa idade falando e que dentro duns anos pois non desapareza porque vendo a situación e vendo a xente que fala parece que é o que vai pasar. Así que nada, que espero que vos convertades todos a partir deste motores da lingua e un bico sobre a nube.